Moi boas tardes a todos, grazas aos que hoxe nos acompañades aquí neste Salón García de Vila García de Arousa, grazas tamén a todos os seguidores de La Voz de Galicia, aos que lles estamos a ofrecer esta emisión a través das canles de La Voz, a súa páxina web, a súa páxina de Facebook e tamén a súa canle de YouTube. Hoxe imos falarlles de 61 pezas que compoñen un puzzle, o da provincia de Pontevedra. Cada un dos municipios compoñe unha proposta turística innovadora, completa, diferente e atractiva absolutamente para todos, para os que residen aquí en Galicia e para os que veñen dende ben lonxe. Todas estas propostas, estas liñas de acción, artéllanse nunha estrategia, Rías Baixas 61, que seguro vai ser moi protagonista ao longo dos próximos minutos nesta xornada, neste foro, que, como lles digo, lles imos ofrecer con moitos protagonistas, con moitas voces, con coñecemento e con experiencias do que se pode facer aquí nesta provincia. Pero non só do turismo, senón tamén do deporte. Como estas dúas palancas, estes dous piares, poden impulsar esta provincia, poden ser marca provincia, poden ser marca Pontevedra. De contado, comezamos con todas esas voces que, como lles digo, nos van a acompañar dende aquí, dende este Salón García, dende Vila García de Arousa. Antes vai facer a apertura deste foro a vicepresidenta da Deputación de Pontevedra, Luisa Sánchez, que nos acompaña nesta tarde, a quen lle dou a palabra para facer a apertura deste acto. Buenas tardes, ¿se me escucha? ¿Sí? Pues buenas tardes a todas y a todos. Bienvenidas y bienvenidos a este Salón García. Yo creo que hoy es un motivo de celebración porque es un foro entre la Diputación de Pontevedra, por supuesto, en colaboración con La Voz de Galicia, donde se va a hablar de un binomio y de un tándem indisoluble. Estamos hablando, por un lado, de turismo y, por otro lado, estamos hablando de deporte. Y, además, hablamos de deporte en la provincia de Pontevedra. ¿Por qué es importante hablar de deporte en la provincia de Pontevedra? En primer lugar, bueno, pues tenemos un paraje y un espacio natural que nos acompaña y que nos permite disfrutar de todas las disciplinas. Tenemos unas infraestructuras maravillosas y estupendas para poder realizar todos esos deportes. En segundo lugar, tenemos unos deportistas que son nuestro orgullo. Cada día nos dan una alegría y hay que apoyarlos. Y, por supuesto, tenemos clubes, entidades y federaciones, de las que veo, bueno, pues aquí diferentes representantes, que apoyan a esos deportistas y que apoyan sus sueños. Por tanto, tenemos que exprimir la provincia de Pontevedra y tenemos que exprimirla porque da muchísimo juego como escaparate mundial de todos estos eventos que han transcurrido a lo largo de este año y pico del nuevo gobierno de la Diputación y de lo que va a venir hacia adelante. Nosotros consideramos que es necesario esas ayudas que ya tenemos establecidas a clubes, entidades, a federaciones y a deportistas. Tenemos ayudas directas en todos esos ámbitos, pero además acaban de salir unas ayudas en el ámbito de turismo para todo lo que es el fomento de actividades y eventos deportivos que, como decía, nos sitúen a nivel mundial como un escaparate deportivo. Esta tarde se va a hablar aquí de ese binomio de turismo y de deporte y consideramos que hay que seguir trabajándolo y, desde luego, no podemos pensar que no tienen que ir de la mano. ¿Por qué? Bueno, pues se ha dispuesto de un presupuesto realmente importante en la Diputación. Ha habido un incremento este año de un 15% sobre el presupuesto del año 2024, alcanzando ya casi los 6,5 millones de euros. Y a eso hay que incrementarle un plan extraordinario de infraestructuras deportivas para el año 25, dotado con 8 millones. Estamos hablando de que en el año 2025 casi vamos a rozar los 15 millones de euros en deporte. Este año ese plan extraordinario de infraestructuras era justo la mitad.
4 millones de euros, que han pasado a 8 millones de euros en el año 2025. ¿Por qué? Pues la Diputación ha decidido que apoyaba a los ayuntamientos para la mejora de todas sus infraestructuras deportivas, la adquisición de terrenos para nuevas infraestructuras o la reforma y mantenimiento de las que ya existían, financiando al 100% aquellas infraestructuras que los concellos quisieran llevar adelante. Ha sido tal el éxito que este año se ha tenido que duplicar la partida presupuestaria. En concreto, para este año 2024, en el área de Villagarcía, donde nos encontramos, pues se han destinado aproximadamente 200.000 euros. Ha sido una de las ciudades más beneficiadas, porque uno de los parámetros que se tenía en cuenta para ese apoyo era la población, y por supuesto Villagarcía ahí tiene un tirón muy importante. Se ha cambiado todo el césped del Verdón, del campo de fútbol, y en la Lomba, además de parte del graderío, se ha cambiado bueno, todo lo que es el marcador. Insisto, creo que es un binomio que debe mantenerse, turismo y deporte, porque esa marca que existe ahí, Rías Baixas, nos acompaña en todos aquellos actos deportivos e importantes de nuestra provincia. Es una manera de contribuir al desarrollo económico de nuestra provincia. Así que espero que disfruten muchísimo esta tarde de todas las ponencias y mesas que se van a trabajar aquí. Muchísimas gracias. Bueno, pois mentres nos retiran por aquí este atril, imos comezar coa primeira mesa e voulles presentando ademais, aínda que xa saben quen vai estar acompañándonos nesta primeira mesa dentro deste foro Turismo Deporte que lles estamos a ofrecer, lembro, tamén a todos os seguidores de La Voz de Galicia. Con eles imos conversar dese binomio que dicía a vicepresidenta da Deputación, binomio Turismo Deporte desa marca Rías Baixas, marca Pontevedra, marca absolutamente toda a provincia. Nava Castro vai ser unha delas, un aplauso para ela. Deputada de Turismo, experta nesta materia, foi durante moitos anos directora de Turismo de Galicia e ben coñecedora fundamentalmente desta provincia, pero absolutamente tamén de toda Galicia e todos os seus recursos. Cesario Pardal, o presidente do Clúster de Turismo de Galicia, tamén nos vai acompañar esta tarde. Sergio Álvarez, neste caso, exfutbolista, membro do Consello de Administración do Celta, cofundador desa escola de gardametas tamén da Fundación Celta. Un aplauso tamén para ele. Grazas, Sergio. E compoñendo esta mesa, Manuel Álvarez, o que tamén temos por aí, acompáñanos a Real Federación Galega de Vela, con el imos tamén conversar de todos os aspectos relacionados con esa disciplina deportiva. Grazas tamén por acompañarnos. E imos ir conversando con todos eles de deporte, como digo, de turismo, dese motor tractor que pode representar para que a marca Pontevedra, a marca desta provincia vaya medrando. Voulle preguntar á deputada de Turismo en primeiro lugar para que nos poña, nos ubique neste presente no que se atopa despois dun verán exitoso, exitosísimo como estes últimos. En que momento diría que se atopa esta provincia? Que momento está atravesando? Bueno, pois eu creo que, en primeiro lugar, boas tardes a todos e a todas e moitísimas grazas a La Voz de Galicia pois por a iniciativa deste foro onde as temáticas pois teñen que ver coa provincia, con Rías Baixas e, por suposto, pois neste caso con o binomio deporte e turismo. Onde nos atopamos? Pois eu creo que no mellor momento da historia, sabendo que vai a mellorar. Pero neste momento estamos pois nese tempo que si pois o vemos con cifras, hai un 8% máis de persoas que veñen aquí a Rías Baixas, un 30% máis de estranxeiros e un 30% máis de gasto de turismo. É dicir,
Con respecto a esas cifras, se o levamos de unha maneira gráfica, en realidade é un momento moi bo. Pero se tamén o temos en conta, pois con o dinamismo da propia provincia, o coñecemento da provincia, pois eu creo que estamos mimando a tanto o sector hoteleiro, o sector turístico, como tamén os propios concellos que van mudando e van envelecendo, van tendo distintos servizos que favorecen a chegada deses turistas, non? E sobre todo ter, aquí hai xente, ademais de compañeiros, diputados e diputadas non de Sanxenxo, que se podía dicir antiguamente a época estival, a época da tempada turística, eran 2 meses. Agora xa falamos dende marzo ata novembro. Hoxe mesmo estaban no meu concello, que chamaba a atención, facendo promoción da festa da centola do Grove, non? Que quere dicir que ata o 8 de decembro aínda hai actividade turística que é o que quere chamar a atención. Asentía o presidente do clúster de turismo, non sei se sería moito dicir que non sei se é o mellor momento para o turismo, pero un dos mellores, polo menos por estas cifras que comentaba Nava Castro. Sí, indudablemente. O turismo ten que agradecer moitísimo a Nava Castro na súa etapa de director. Eu acordome cando fai 11 anos e medio, casi 12, iniciamos pois a constitución do clúster de turismo, estábamos en 2,5 millóns de turistas en Galicia, nestes momentos estamos chegando a 8. Indudablemente que o turismo é un motor indispensable, demostrámoslo despois da pandemia, foi a primeira industria que saliu adiante, somos o 14% do Produto Interior Bruto, con máis de 120.000 postos de traballo, e indudablemente que a provincia de Pontevedra pois ten un peso específico moi potente, é unha marca Rías Baixas tamén que atrae a moitísima xente, e sobre todo esa colaboración público-privada entre o sector empresarial máis as administracións, neste caso pois a Diputación de Pontevedra, pois sempre foi exquisita. Dende o punto de vista do deporte, un equipo como o Celta, calquera evento deportivo, probas que podes organizar vos tamén dende a Federación, atrae a miles de persoas. Vos, como calificaríades tamén este momento no que está a vosa provincia? Bueno, boas tardes a todas e todos en primeiro lugar, grazas pola invitación de estar aquí, a Voz de Galicia. Bueno, eu evidentemente non son tan experto en turismo, sino un pouco máis no deporte, máis relacionado ao fútbol. Eu, bueno, como sabedes, moitos anos en Vigo, estuve moitos anos aquí en Vilagarcía, no Arousa, e creo que o solo feito de cando eres un cativo estar aquí e viaxar co equipo, co Arousa en este caso, e ir a campos, a diferentes campos das Rías Baixas, que vas coñecendo, e que despois, co paso dos anos, vas valorando onde estiveches e vas querendo visitar de novo para ver como está. E despois xa, bueno, máis relacionado co deporte profesional, todos sabemos que o Celta é un club moi importante, que levábamos moitos anos en primeira división, e todos sabemos o movimento de xente que atraemos cada fin de semana, ou máis ben cada 15 días, cando hai partido en Balaídos, e non só eso, senón o tirón que ten e a xente que pode atraer o fútbol en este caso. Entón creo que respecto ao turismo relacionado co deporte, creo que tamén é moi importante, porque xa de outras épocas anteriores, xa che falo, cando eu era xogador, que tivemos a oportunidade de estar en Europa, e puxemos a cidade de Vigo por toda Europa, chegando a esas semifinais de Europa League, e viaxando moita xente, e vindo moita xente a Vigo, e iso tamén é turismo, que a xente veña a visitar, grazas ao fútbol, veña a visitar a cidade de Vigo, neste caso. Entón creo que ese concerto entre deporte e fútbol creo que tamén é moi importante para fomentar tanto o deporte como o turismo. Deporte, fútbol, todo isto traduce tamén en afluencia de público, de visitantes, movimento de persoas. Deporte e vela, cal é o resultado? Bueno, buenas tardes. A ver, en el deporte náutico, que es el que puedo hablar, porque es el que realmente conozco bien, y en este caso la vela, y el turismo es un binomio que tiene que estar siempre junto. Nosotros en Galicia tenemos más de 150 eventos
tenemos grandes regatas, como es la regata de Bayona, la de Sanjenjo, el Náutico de Vigo con el Rías Bajas, que además es una regata muy de la zona, de la provincia de Pontevedra, y todo eso movemos un turismo fuera de serie. Hace muchos años, recuerdo yo, cuando estábamos llevando la Volta Náutica, que salíamos desde Ribadeo hasta la ría de Vigo, movíamos casi 100 barcos. Todo eso genera turismo que normalmente no duermen en los barcos, duermen en tierra, en sus hoteles, tienen pues los restaurantes, siempre lo llenamos todo. O sea, la vela mueve muchísimo los deportes náuticos y supongo que también los demás deportes, cuidado, mueven turismo, pero nuestro es brutal porque necesitamos movernos por la geografía. Notades como nos últimos anos cada vez máis que o destino Pontevedra ao final, a atracción que fai de visitantes, non só no verán, senón tamén durante o resto do ano, pois fai que máis xente veña a ver esas probas, esos campeonatos, ou que despois se queden, non? Aproveiten a visita para seguir coñecendo a provincia. Sí, hay mucha gente que se mueve a ver las regatas, incluso hay mucha gente, armadores que dejan los barcos aquí para hacer la actividad en Galicia. Eso es un tema muy importante. De todo esto, la provincia de Pontevedra algo tiene, porque yo estaba haciendo memoria, que nosotros casi todos los olímpicos que tenemos de esta última camada son todos de la provincia de Pontevedra, sinceramente. Estoy haciendo memoria y todos son de la provincia de Pontevedra, curiosamente. Algo tiene esta provincia, la verdad que la Diputación se está portando muy bien con la vela, a nivel de clubes náuticos, la propia federación. Nosotros hemos hecho este año un mundial de clases olímpicas juvenil y hemos movido pues 300 regatistas y lo que viene con ellos, las familias. Bueno, he visto incluso, bueno, porque sabes que en el extranjero, aunque aquí la bicicleta está bien también, pero en el extranjero todos se mueven con bicicleta, porque es la forma de poder moverte entre los puertos. La bicicleta en el remolque no te ocupa. Y veía el comercio que está aquí al lado nuestro, al lado del centro de rendimiento nuestro, el centro gallego de vela, que entraba todo el mundo a comprar cosas allí. Todo eso genera, que es lo bonito, eso todo genera. E credes que cada vez se está xerando máis ese sentimento de pertenza? Ti dicías agora, non sei que ten esta provincia, non? Pero algo ten ligado pois, ás cores dun equipo de fútbol, a unha disciplina deportiva, a lugares tamén emblemáticos, non? Pois que a xente daqui visita si ou si cada ano, ou a xente de fora que ten nalgún lugar desta provincia o seu lugar de veraneo ou de nadar. Ese sentimento de pertenza a esta provincia credes que está a medrar, polo menos? Nada. Sí, por suposto, ademais diso é todo un orgullo, non? Porque sempre se presume. Eu recordo a importancia do turismo deportivo, pois a saída da Vuelta Ciclista a España, se recordamos, pois naquelas bateas, non? Eu creo que todo o mundo descubriu que eran as bateas, o que eran as nosas rías, e iso chea de orgullo, ese é o sentimento de pertenza. Pero ademais diso, bueno, pois seguimos contando pois con esas probas deportivas que posicionan muitísimo o noso destino, en este caso as Rías Baixas. Se pode contar unha anécdota. Outro día, vindo de Madrid para aquí, en avión, pois o meu veciño, que foi casualidade, foi un regatista na última proba que se fixo en Sanxenxo. Eso que quere decir? Que sí que a xente ven de volta porque gustalle, o paraxe impresionante, a gastronomía axuda moitísimo, o tempo para eles igual, porque lóxicamente para ir en vela pois hai que ter un poquinho de vento, non? Se está todo calmo, pois aquí non se fai nada. Ou se falamos de windsurf, exactamente igual, non? Necesítase pois o que temos aquí. Eu creo que temos os mimbres perfectos para traballar niso, e por iso, grazas ao presidente da Diputación e todo o equipo, na nosa estrategia que comentabas ao principio, non? De turismo 61 concellos, tanto do interior como do litoral, pois temos moi en conta na segunda liña ese turismo deportivo. É unha das nosas estrategias. Sacamos a primeira liña de axudas para eventos deportivos porque temos clarísimo que posiciona. Pero aparte diso, pois, o que comentaba o presidente, en realidade, pois ven detrás toda a familia,
teñen a oportunidade de descubrir sitios que o mellor, se non chega a celebrarse esa proba deportiva, pois non virían. E, bueno, se me permitides rematar agora pois con outro exemplo, antes, aínda que non se xa daqui, a cascada de Ézaro se descoñecía. E grazas tamén a unha proba ciclista, pois coñécese moitísimo, non? Sí, non hai demasiados anos, verdade? Que se deu a coñecer un pouco xa para todo o mundo, para moitos de aquí tamén, non? Para moitos aquí de Galicia. Eu creo que os galegos nos estamos dando de conta, despois de moito tempo, algún non se había dado de conta de que realmente vivimos nun paraíso. Galicia está de moda. Nadie ten a calidade dos nosos produtos, nadie ten os precios dos nosos produtos, nadie trata os turistas como tratamos aquí. Os turistas realmente son familiares, o turista acaba sendo prácticamente da familia, e ano tras ano pois repite, e cada vez son máis os turistas que veñen a coñecernos. A paisaxe, a gastronomía, a enología, o enoturismo, indudablemente que temos un montón de características que nos posicionan e non temos nada que envidiar a ningún destino. De feito, nesa liña, creo que non hai demasiados días, o propio presidente da Deputación dicía, queremos que os turistas, dicía algo así, non? Queremos que os turistas non visiten a nosa provincia, vivan, non? Descubran como se vive na nosa provincia. O que é importante que se den de conta de que Galicia non é só para vir con sol. Galicia é para disfrutar os 365 días, como di ese lema de Sanxenxo, e que tamén o podemos poñer en valor en calquera temporada do ano, ben sexa en inverno, ben sexa en primavera, pero calquer momento é idóneo para vir a nosa comunidade e, sobre todo, vir a lugares tan emblemáticos como a provincia de Pontevedra. Estábamos falando dese sentimento de pertenza ao deporte, credes que tamén está aí axudando ben para que medre aquí en Pontevedra? Sí, eu creo que sí, non só neste caso o Celta, senón eu sabedes que son daqui do lado de Catoira, e para min teño un sentimento de pertenza moi grande de nacer en Catoira. Entón creo que aproveitando que está dentro dos 61 concellos da provincia de Pontevedra, limitando aí, pero está dentro da provincia de Pontevedra, e todos sabemos a festa vikinga que hai en Catoira, e aparte deso, pois todos sabemos que a pesar de que a poboación pois non somos moitos, non? Digamos, dentro deses poucos que semos, creo que o deporte é algo fundamental en Catoira, non? Temos o Club As Torres de piragüismo que leva moitos anos, leva gañado moitos trofeos e representando moi ben a Catoira, e tamén hai dous deportistas que xa hacen deportes máis minoritarios como pode ser o canicross, como son Jacobo Corbacho e Mónica Touriño, que son pois moi representantes de Catoira últimamente, porque, bueno, Mónica en este caso foi, creo que subcampeona de mundial, ou bronce mundial de veteranos, e en este caso Jacobo pois está comezando, é un chaval que ten 19 anos, e eso, non? Tanto o canicross, como falíamos antes da naturaleza, como o piragüismo está integrado dentro desa naturaleza que temos en Galicia, que podemos desfrutar dela. Entón, son dous deportes que están integrados dentro desa naturaleza que temos e que podemos disfrutalos dentro dese algo especial que temos en Galicia, en este caso en Catoira, non? En esta provincia, Manuel? Perdón? En esta provincia. Ti crees que o deporte tamén axuda a ese sentimento que supoño que ti tamén compartes co resto de integrantes desta mesa? Bueno, yo voy a ser un poco cauto, pero realmente las Rías Bajas para vela es lo más seguro que tenemos. Hay zonas del norte nuestro gallego que es mucho más complicado hacer regatas. Concretamente, había una prueba hace 2 semanas en Coruña que hubo que suspenderla por mal tiempo. Ayer la hicieron por los pelos. En cambio, en lo que es Rías Bajas, siempre tenemos un clima mucho mejor, más benévolo y con rías más resguardadas, que eso es importantísimo. Sin duda, la provincia de Pontevedra, las Rías Baixas, para nosotros es, para la vela, es una condición de gran seguridad. Sí. Si me permite,
xa que teño a oportunidade de estar aquí ao lado de pois, o Celta e o presidente da vela, non? Da náutica, pois tamén decirlle, non, que eles tamén poden axudar moitísimo para que ese turismo siga medrando, non? De unha maneira calmosa e sostible e, por suposto, pois integrado, non? Como? Pois, en realidade, se botamos unha ollada pois, en eses clubs de remos que hai en Europa e que quedan todos os ríos conxelados, necesitan seguir practicando e vir a zonas onde temos a oportunidade, non, de que a práctica se poda facer aquí. E iso que permite? Pois permite ao mellor pasarse 3 meses na tempada e que eses 3 meses pois son tamén pois cheos para os hotéis, para os restaurantes, e aí é onde tamén pois ese deporte pode axudar moitísimo o turismo, igual que o turismo pode axudar a práctica deportiva, porque se descubren pois disciplinas, non, que o mellor se non chega a ser polo turismo non se mirarían. Hai algún risco? Porque daba as cifras Cesario Pardal, bueno, todos apuntades na mesma dirección, non? No gran momento, hai algún risco de que non sigamos a liña recta, chega un punto en que ese turismo non sexa tan sostible, non? Mencionaba Navacastro ese elemento importante, a estrategia, neste caso da Deputación, tamén vai ligada a ese concepto sustentable tan necesario. Aquí negas, non? Cesario, non hai... Estamos moi lonxe. Desde logo, falle moitísimo mal esas declaracións que algúns fan que falan desa masificación. Falle moitísimo mal o sector turístico galego e, desde logo, fan peligrar moitos postos de traballo e xogan co pan de moitas familias, porque non é certo esas palabras que están poñendo en perigo moitos postos de traballo. Para nada hai masificación. O que sí pode haber un incremento de fluxos turísticos en determinadas zonas, en determinadas horas ou en determinados días. O que hai que seguir é planificando para buscar unha coordinación, unha planificación para esos fluxos pois que sean ao longo do ano. O deporte, desde logo, axuda moitísimo a desestacionalizar. Vemos agora aquí na zona do Sanlés como hai moitos establecementos que a partir pois de finales de outubro, principios de novembro, pois pechan as súas instalacións hasta Semana Santa. O que hai que buscar é unha serie de actividades complementarias para que esos establecementos non pechen e que esos postos de traballo poidan manterse durante todo o ano, porque unha das principales problemáticas que ten o sector é a man de obra, e se logramos de que esos establecementos estén abertos, pois o que intentamos é fijar esa man de obra nestes establecementos. Parece polo que nos estás contando que o deporte pode ser o perfecto aliado, non, do turismo para desestacionalizar. Perfectamente. A mí gustaríame preguntarlle pois ao Celta, cantas plazas ten o estadio? Sí que aforo ten, non? Canta xente cada 15 días. Sí, eso tamén, pero ademais... Pero cantas ten? Ahora mesmo, pois... Imagínate, 12.000? No, 24.000. 24.000. 24.000, se a metade, un tercio deses 24.000 son de fora porque é contra outro equipo, eses todos veñen aquí e van a estar. E teñen que dormir, e teñen que comer, e teñen que almorzar. Pois esa é a riqueza, non? E sí que axuda a desestacionalizar, é moitísimo. E despois, unha cousa é ter, nun momento concreto, como a festa de Catoira, non? A festa vikinga, que hai moitísima xente nese momento. Pero despois, bueno, toda esa xente que viu, tivo a oportunidade de Catoira de ensinar o que ten, e despois, tranquilamente, poden vir os 365 días do ano, non? E cando pasa algo aquí en Galicia e en Rías Baixas, e o demostramos con as Illas Atlánticas, sábese poñer frenos. Eu creo que os galegos e as galegas, non, ademais de ser moi bo anfitriones, en realidad sabemos decir, bueno, pois ata aquí, sobre todo pois as prazas hoteleiras, non? Se non temos suficiente plaza, pois tampouco van a vir máis xente, non durmen na calle, sabes? Quero decir que eu creo que sí que pouco a pouco estamos a
a mellorar moitísimo e ter moi en conta. Eu creo que estamos de moda precisamente por iso, porque sabemos que a sostenibilidade a temos presente, vai no noso ADN, non? Creo que bueno, que o demostramos. Sí, eu creo que máis no fútbol o que pode axudar, pois, aínda que quizáis non se vexa tanto, son os diferentes tipos de torneos que se fan cas nenas e cos nenos, en este caso, non? Ben sexan nacionais ou incluso internacionais, non? Ao final, fanse pois en épocas quizás máis baixas de turismo e eso axuda, non? Porque todos sabemos que cando veñen nenas e cando veñen nenos, pois ven a súa nai, o seu pai, a súa familia, o que sexa. Entón, todo eso move o turismo e creo que aquí, por decirlo máis, en Vilagarcía fanse distintos torneos con nenas e con nenos, tanto de fútbol, de baloncesto e de moitos outros torneos que axudan, non? a que esas familias das nenas e dos nenos pois veñan acompañando, en este caso para ver a súa filla ou o seu fillo, pero nese momento que están acompañando, pois teñen moitas horas ou moitos momentos para visitar e, por que non, para coñecer e volveron outra vez con máis calma. Entón, creo que eso tamén axuda ao que é o turismo, non? Van se sentir identificados os pais e nais que nos estean a ver, porque efectivamente, non? Durante todas as edades, nenos, nenas, fútbol e moitísimas disciplinas, moven toda a familia, xente que ven de fora de Galicia e xente que baixa a Vigo, non? De equipos da Coruña, a inversa. O mesmo xa nos estabas contando ti, Manuel, no caso dos deportes náuticos. Sí, sí, los padres los acompañan siempre a los menores, lógicamente, y eso, pues cada vez que hay una prueba, una regata en cualquier punto de la geografía gallega, pues de ese pueblo se le llena de familias, de padres y de abuelos al restaurante y tal, o sea que eso sí se mueve. Supongo que el fútbol moverá más que nosotros porque es más masivo. Es que yo no soy futbolero, pero yo soy 100% non a todo o mundo lle pode gustar o mesmo. Pero mi nieto, que sí es futbolero, y a veces me toca llevarlo a mí, cuando puedo, que tampoco siempre puedo, sí es verdad que te mueves por los sitios, vas al restaurante e vas acompañando. A mí, por exemplo, sí que o que fago sempre, igual que cando vou a calquera sitio, vexo unha plaza de abastos, a ver como é, tal e cual, a nivel turístico, cos estadios pasame exactamente igual. Bueno, o do Celta, imagino que gracias á Deputación pois vai estar moitísimo mellor, non? Pero, por exemplo, vas ao Bernabéu ou vas a Wanda, sinceramente, chama atención, non? E despois todo o que move tamén, porque eu creo que para eses souvenirs, que non deixa de ser turismo e non deixa de posicionar, pois toda esa tenda que teñen para levar roupa non do propio Celta, pois tamén axuda moito a promoción, Estadios convertidos tamén en recintos de actividades culturais, musicais. Bueno, mírase aí o que temos perfectamente. que seguir traballando, creo que nos queda moitísimo por traballar, que haxa esa armonía entre o turismo e o deporte, é dicir, cando un concello, cando unha asociación pois pretende facer un gran evento, o sector turístico poñémonos a súa disposición. Doinos que nos teñamos que entrar pola prensa de que hai unha certa competición en algún concello. Aí as labores das asociacións a nivel turístico fan un papel importantísimo, é dicir, un gran evento que xenera moitísimas plazas hoteleras, moitas pernotacións, pois hai que facer unha paquetización de poder vender esas estadías pois para esa xente que ven a un campeonato de fútbol a un determinado concello, pois a unha regata de piragüismo, unha concentración de atletismo, de triatlón. É necesario que haxa esa armonía entre o sector turístico e os organizadores dos determinados eventos. Profesionalizar máis nese... Sí, todavía máis, é dicir, aí as organizacións e as asociacións turísticas a nivel pois turoperadores, agencias de viaxe, asociacións de hoteles, pois en principio deberían de estar vinculados a esas actividades que se van a propoñer, saber inicialmente cando se van a facer esas fechas señaladas para facer esa paquetización dese recurso. Sí que é certo que, claro, ahora estamos falando do deporte como aliado do turismo, pero non hai demasiados anos, décadas, pouco máis que o fútbol, non? O baloncesto rexistraba esas cifras, non? De miles de persoas, é dicir,
o tema das carreiras. Pero a nivel de vela, pois hai un montón de eventos xa de vela que atraen moitísimo turista, porque é o que di el, pois ao final con un neno, pois veñen os pais, veñen os avós, veñen os tíos, non só veñen a ver esa competición, ao final pois están 2 ou 3 días nese lugar e, bueno, ao final son uns turistas máis, polo tanto, Sí, de é todas necesario. maneiras, non só é a xente que vene, senón a capacidade mediática que ten. Entón, esa capacidade mediática multiplica por moitísimo. A Volta Ciclista, as regatas, si están pois a través das televisións, a través dos medios especializados, lóxicamente todo eso ten pois unha promoción estupenda e despois a xente chama a atención, non? Porque todos ao final dicimos, ai, vamos aquí, pois vamos aquí, está de moda, non? Pois eu creo que eso no momento bo no que nos atopamos en Ademais, Rías bueno, Baixas. aproveito que recentemente, pois, a tempada pasada, pois, foi o centenario do Celta, e todos sabemos, pois, todo o que moveu e, sobre todo, esa creación do himno, non? Que creo que nos representou non só a nivel nacional, sino a nivel internacional, e todo o que supón para Vigo, para a cidade, para o Celta, non? Ao final, esa creación do himno que chegase, que tivese premios internacionais, pois é unha maneira de que a xente, pois, que non coñeza, pois, non só polo fútbol, sino a través da música, neste caso, tamén, o que é o Galicia, en este caso, que é Vigo, que é o Celta, non? Tedes de que dar as grazas a Zetangana, non? Xa llas demos, pero creo que van a ser sempre poucas as grazas que temos que dar. O poder da música, non? Apuntando, dicía Cesario, a profesionalización en certos ámbitos, ou seguir profesionalizando, seguir traballando nesto. Que outros retos, desafíos apuntaríades pois para que esta marca da provincia, marca Pontevedra, do turismo e do deporte, siga medrando desta maneira, como dicimos, dunha forma sostible, innovadora? Desestacionalizar. Desde logo que Levamos moito tempo falando de desestacionalizar. Sí, o estamos cumplindo. É que o estamos cumplindo, desde logo, moita xente me di, hai que seguir desestacionalizando. Eu recordo, non fai moito tempo, 5, 6, 7 anos, antes o 30 de agosto baixabas a reixa dos establecementos. Agora, pois algún está baixando ahora, a día 3 de outubro, perdón, de novembro. Por lo tanto, seguimos desestacionalizando, seguimos, pero hai que seguir traballando conxuntamente pois, co deporte, que é un gran aliado. Pero aparte, mira, agora, estamos Nadal, non? Está San Silvestre. Hai moitísimos sitios que se celebran en San Silvestre, eso tamén atrae a xente. Competicións, lóxicamente, non sei, aí xa da vela en diciembre non sei, pero eu creo que sí, que hai para todo, e sí que é bo ter pois esas infraestructuras que tamén axuden, non? A profesionalización, bueno, eu teño que lanzar teño que falar moi ben tanto do presidente de Vela, de Manuel, como tamén do Celta. Nas miñas responsabilidades sempre a nivel de turismo, pois con as persoas coas que están, sempre era conmigo, pois para ver onde podían pois facer, non? Que colaboraciones podíamos ter. O que decía Cesario, non? Os concellos teñen que ser conscientes e para iso estamos pois na propia Deputación para axudar a seguir fomentando ese turismo deportivo, a seguir fomentando eses eventos. Mira, pois a última etapa da Vuelta que saiu do meu concello e chegou a Baiona, non? Pois tamén foi a oportunidade de ver en Baiona o que se está a desenvolver turísticamente, que son eses arranxos dos faros moi vinculados ao mar, e que vai convertirse nun hotel, un restaurante. Sinceramente, creo que temos os mimbres suficientes como para seguir mellorando. E agora que estamos ás portas dunha das grandes pontes, non? Festivas, da Constitución, principios deste mes de decembro, antes do Nadal. Coincides con Cesario, apuntaba que se está traballando ben para desestacionalizar, que, por exemplo, non, nesta provincia, cada vez hai máis establecementos, máis empresarios que poden continuar despois do período estival. Por exemplo, ata este momento do ano, que van prolongando cada vez máis esa campaña que antes era máis reducida. Sí, pero clarísimo. Eu o miro, detecto, e sobre todo o sector hoteleiro en Galicia, non? Que era complicado que dixera ben, pois dicen que ben.
non me quero referir moito a Sanxenxo porque estamos en Vilagarcía, non? Pero sí que Sanxenxo pois acaba de dicir tamén que pois agora os hotéis xa están acostumados a abrir fora de tempada e os restaurantes tamén, que temos que seguir traballando dende a Diputación de Pontevedra, dende Turismo en coordinación cos 61 concellos, pois lóxicamente seguir facendo pedagogía, traballar con os grupos das comarcas onde hai destino turístico, non? E dicir pois, en que se especializa cada un, estar perfectamente coordinados. Vos que retos, que desafíos apuntaríades? A ver, Manuel, para que pois as vosas disciplinas aínda teñan máis peso, non? Aínda xeren un maior motor nesta provincia. Que se podería facer máis? Porque ti a sentías, dicía antes Nava, dicía, bueno, vos os deportes náuticos, non, dependendo do tempo, claro, tedes ese condicionante, obviamente, pero cada vez se prolonga máis, non, tamén? A nos danos vento, a choiva non importa. Queremos evento nada máis. Se pode facer tranquilamente un evento en diciembre sin problema ninguno. Lo que sí yo noto aquí, además lo echamos de menos, aquí en Villagarcía, bueno, sabéis que yo soy de Vigo, vengo aquí por lo que es, pero aquí tenemos un problema de infraestructuras, no tenemos hoteles. En Villagarcía el ayuntamiento tenía que empezar a promocionar algún tipo de hotel más, porque sí lo hemos visto en este mundial, que es que tuvimos que andar repartiendo a la gente por fuera de lo que es Villagarcía. Y Villagarcía es una ciudad importante para tener una infraestructura hotelera buena. Yo no sé, Nava, tú estás mucho más puesta que yo. ¿Cuántos hoteles tenemos en Villagarcía? 4 o 5. Muy poco. Es insuficiente, sí que desde luego que le falta un gran hotel y ahí pues el ayuntamiento, yo creo que hay una parcela por ahí no muy lejos de aquí que está pendiente de aprobación por parte del Concello Pues para una pena porque un hace gran falta hotel. ya. Desde luego hay empresarios que estarían dispuestos a invertir. Pues Eso es sería una un pena. posicionamiento total. Para ti, polo tanto, Manuel, unha das asignaturas pendentes sería o tema de dotación de máis infraestructuras en algúns municipios. En Vilagarcía sí, en otros municipios no. O sea, Sanxenxo le sobra, Vigo no tiene problemas, si vamos más arriba, Coruña tampoco, que más Bayona, bueno, anda justita también un poco a veces, ¿no? Pero vamos, este está fatal realmente. Polo resto, Por el resto bien. Yo lo que echaría de menos aquí, nosotros vamos mucho a hacer regatas a Francia. que vedes nese modelo? Pódense copiar cousas para seguir mellorando? Siempre. Solo tenemos que copiar lo que ellos hicieron hace 40 años, un poco más ya. El problema que tiene la Bretaña francesa es que son vientos fuertes con muy poca profundidad y mucha roca. Son zonas peligrosas de navegación. Yo recuerdo navegar en el mes de agosto y ir con ropa de invierno y pasarlas mal. Y toda esa gente que allá sale a navegar, pase lo que pase, es otra cultura diferente. Aquí vamos poco a poco, pero vamos muy lentos. Imaginaros toda esa gente en las rías de la provincia de Pontevedra, no solo la de Vigo, las otras 3 rías, de buscar una zona buena para hacer una marina, para traer a todos los franceses de la Bretaña aquí. Tenemos conexión tanto en Santiago como en Vigo para poder atraer a la gente aquí. Estos dejarían los barcos aquí y vendrían todos los fines de semana aquí. Eso lo tengo claro, pero muy claro. Es un problema muy gordo, que es navegar ahí es muy duro. Y aparte que tampoco es barato. Imagínate esta gente francesa con su forma de vida que tienen, aquí estarían en la gloria. Eso hai que pensarlo, Nava. Non, eu teño pensadísimo, e traballar, por iso decía, eles son quen poden atraer porque coñecen a xente do seu mundo, non? Entón poden dicir e decir, oye, mira, van a vir, entón, cando se traballa, dicindo, vamos a ver, vamos a petar aquí, aquí e alá, e ir millorando, non? Pero efectivamente, é unha gran oportunidade. O noso clima co que contamos, pois permite iso. Igual que o piragüismo e o remo, sinceramente, toda na zona central europea, pois poden vir aquí perfectamente. Estarían mangas de camisa aquí, sin ningún problema. Pois idea que quedou xa aquí exposta. Sergio, ti que plantexarías? Bueno, eu ahora mismo un Balaídos máis grande, ¿no? Porque nos está quedando pequeno. Todos sabemos que agora estamos nun momento onde
donde o xereo do Celta pois, está disfrutando moito do fútbol e do que se está facendo, e ao final a única forma de crecer pois, é darlle un lugar en Balaídos, porque sí que é certo que bueno, nestes últimos, no ano pasado e neste ano, pois, temos lista de espera para a xente que poida ser socio, entón, pois, bueno, sí que nos falta, non? Esa pequena obra que lle falta a Balaídos para estar a tope e incluso para que veña máis xente de fora, porque si é certo agora cando empecemos ca obra de gol, pois non vamos a ter apenas capacidade para que veñan os iareiros de fora, que ao final é o que move máis o turismo, entón estaremos o que dure a obra pois cortados en eso, pero en canto ademais creo que estamos facendo as cousas ben e creo que ese tirón da xente estamos facendo ben. Imos rematar, se vos parece, cun motivo para visitar esta provincia, algún lugar desta provincia. Igual se vos complica, sobre todo a vos, non, escoller un lugar, un municipio, un entorno ou unha proba, un evento. Rematamos con ese convite para todos os que nos están seguindo, para vir e para vivir esta provincia. Si me permite, tirando xa a parte turística, non, do ciclismo, pero tamén do meu concello, non, que teño 3 gañadores da Vuelta Ciclista a España, pois coller a bicicleta e percorrer os 61 concellos, que é o mellor que se pode facer. Sergio? Eu, evidentemente, vou tirar por onde son as miñas raíces, que son de Catoira, e desfrutar desa romería vikinga, que é unha festa moi grande, que hai moita xente, pero non só deso, senón do que é o entorno de Catoira, que para pasear, para estar tranquilo, porque ten moitas cousas que ver, aínda, bueno, hai uns días escoitei todos os petrogóficos que ten, non? Que son moitísimos, están intentando facer unha ruta para eso, entón, animalos a que veñan a Catoira, como non, pois, que asistan a un partido do Celta, que vexan esa gran festa que facemos pre-partido e pos-partido, que é un ambiente pois único e especial, como decía antes, con ese hino que seguramente, pois, aínda que non che guste o fútbol, pois vai che gustar o ambiente que se vive ali, porque é moi especial o ambiente que se vive en Balaídos agora mesmo. Ata sonríe Manuel escoitando do himno, Mira que dixo que non era do fútbol, pero eso emociona, non? A calquera. Ti con que te quedarías, Manuel? Bueno, yo me quedaría con algo que hemos vivido en el 2005, que es una salida de la Vuelta al Mundo, muchas salidas de la Vuelta al Mundo, que aquí se perdió, no sé por qué. Tú estabas aquella ya, esa salida fue majestuosa, fue estupenda, la ría dio para todo, y última hora pues se la han llevado para Alicante, que me parece muy bien, pero bueno, algo pasó aquí con algunos políticos nuestros que la dejaron ir. Esa es la pena. Eso es lo que me gustaría, otra Volvo aquí. Un convite para que asistan a unha proba, coñezan ben o que hai detrás dunha proba náutica, dun evento náutico, que recomendación farías ti? Que non se poden perder nesta provincia, claro. Coller a Optimis, non? Por supuesto, Optimis son los enanos, son nuestro futuro. El Optimis es muy importante. Bueno, de hecho, el Náutico de Vigo hace la Semana del Atlántico, que ya son unas fechas ya entrando ya en tiempos bastante complicadillos, y están sacando 300 niños al agua, entre españoles, en este caso su gran mayoría vigueses, pero también portugueses. O sea, lo que es la Semana del Atlántico se está haciendo en Vigo desde hace muchos años y en la orilla portuguesa también, que es una forma también de atraer, de estar tanto Portugal como Galicia metiendo gente. Eu, bueno, recordo este verán que se miraba velas constantemente. Eso quere dicir que a xente ven, practica, navegase bastante. Con que te quedarías, Cesario? Eu quedome co dos atardeceres das Rías Baixas. Bueno, sobre todo os de outubro e de novembro. Pero de Rías Baixas en xeral, non? Todo o que sea litoral son increíbles, desde Carril,
Punta Cabalo. Bueno, porque non coñece o meu concello, que Non, de interior, os interiores tamén, os interiores tamén. Entón, vamos, podes ir ao Castro e ves así para as estrelas, que é impresionante. Ou desde Castelo, non? Desde Castelo Sobrozo ou de Sotomayor tamén, esos atardeceres son increíbles. Bueno, pois, máis que 4 motivos, habería moitos máis para vir e para visitar esta provincia. Imos continuar de contado con outra mesa, unha segunda parte deste foro que lles estamos a ofrecer dende aquí, dende o Salón García de Vilagarcía de Arousa, unha mesa que vai estar moderada polo director da Voz de Galicia, Xosé Luis Vilela. Grazas Manuel Villaverde, Sergio Álvarez, Nava Castro e Cesario Pardal. Un placer acompañarvos e grazas polas vosas aportacións. Gracias. Igualmente, gracias. Pois grazas por acompañarnos. Dis que cando lle preguntaban a Hitchcock como facer unha boa película, decía, é moi fácil. Abonda con empezar arriba de todo e seguir subindo. E iso que estamos a facer agora. Acabamos de empezar arriba de todo coa mesa redonda que levou María Meizoso, no que aprendemos moitas cousas, tamén algunhas demandas, sobre todo nos puxo na importancia que ten un dos sectores máis relevantes e estratéxicos de Galicia. Se a un lle preguntan a calquera de nós cales son os sectores estratéxicos de Galicia, pois seguramente a todos nos veñen ao pensamento varias palabras, pois falaríamos de mar, falaríamos do campo, da paisaxe, da nosa industria tamén, da gastronomía. Eu creo que a provincia de Pontevedra ten todas esas e, ademais, engade unha máis, que é o deporte. Así que hoxe temos este binomio de turismo e deporte, e eu ainda tamén engadiría máis letras, engadiría o T de territorio e engadiría tamén o P de paixón, porque creo que todas esas características neses sectores estratégicos de Galicia se dan nesta provincia. Seguro que o presidente da Deputación, Luís López, é capaz de ilustrarnos un pouco máis sobre este concepto xenérico que eu acabo de formular. Seguro que hai moitos motivos para que esa D de deporte sexa tan importante na planificación que fai a Deputación. Bueno, moi boas tardes a todas e a todos. Quero agradecer a vosa presenza neste salón. Por suposto, darlle as grazas a Voz de Galicia. Para min este encontro é moi cómodo porque falo de deporte e turismo, rodeado de xente que son entusiastas do deporte, sobre todo aquí tamén en Vilagarcía, onde hai representantes de entidades deportivas, tamén con compañeiros, deputados, vicepresidenta, e alcaldes e alcaldesas, e logo por unha cuestión de que eu aquí, tamén, aparte de estar no salón, de vez en cando se me ve correr cara a Carril, cara a Vilaxoán, ou vendo partidos no campo de Verdón. Por lo tanto, eu teño que decir, e non Vilagarcía, que exemplifica a perfección todo ese potencial que hoxe nos trae aquí, o que é o turismo e o deporte, e logo tamén que pon de manifesto o peso que ten a Deputación nunha cidade importante na provincia, a terceira cidade en canto a provincia. Eso o vemos en canto aquí na capital do Salnés, todos os investimentos que fai a Deputación en materia de deporte. Temos un plan de infraestructuras deportivas, donde no ano 24 foi o Concello da provincia que máis diñeiro levou, no ano 2025 volve a ser o que máis levou, en total máis de $500,000 de euros. Temos todo o apoio que facemos aos clubes, entidades, en Fontecarmoa, que é un pabellón aquí, unha instalación, un complexo deportivo importante, onde a través de diversos plans xa dispuxemos $1,500,000 de euros. E, por tanto, turismo, deporte, en Vilagarcía e Diputación. A ti falabas, Xosé Luís, con moi bo criterio todas as potencialidades que ten esta provincia. É unha provincia que é extraordinaria e que, lóxicamente, está chea de
persoas extraordinarias. Isto é que fai que sexamos unha grandeza. En ese binomio, aquí, pois, ao mellor, temos que facer unha pregunta para a cal temos que dar unha resposta. Si a todo ese esforzo económico que facemos da Diputación, todo ese esforzo que poñen os clubes, os deportistas excelentes que temos, se o combinamos, ademais, cunha clara estrategia turística que temos de turismo Rías Baixas 61, que isto queremos que abarcar os 61 concellos, pois aquí nos sale unha resposta. E a resposta é que queremos ser a capital, Pontevedra, a provincia de Pontevedra, queremos ser a capital do turismo deportivo non só en Galicia, senón en España. Como é o investimento en deporte na Deputación? Ben, en deporte, pois desde o primeiro momento que accedemos ao goberno, fai pouco máis dun ano, automáticamente o consideramos cunha bandeira desta Diputación, e para eso, inevitablemente, hai que destinar recursos económicos que tiveron un incremento importante no ano 24, pero que no ano 25, no orzamento que entrará en vigor o 1 de xaneiro, pois experimenta un incremento do 15%, e logo, pois, novas liñas que algunha delas, entre turismo e deporte, pois, liñas novidosas, que habilitamos este ano, que permitiu que 12 entidades foran beneficiarias de proxectos deportivos vencellados ao turismo, ou como de cara ao ano 25, pois que teremos unha liña novidosa que destinamos 300.000 euros, pero polo que nos chega nos vamos a quedar cortos. Sempre esta posibilidade de incrementar, que é para que clubes e federacións poidan adquirir vehículos, e logo unha aposta moi clara por os eventos deportivos de carácter internacional. E claro, isto o temos que pulsar, era o que queríamos, e nós tuvemos iniciativas que nos reportaron que vamos polo camiño axeitado. Partido da selección española femenina en Pontevedra, vai facer un ano. Logo tivemos partidos da selección masculina de balonmán e femenina. La Vuelta, a Vuelta ciclista, volveu á provincia de Pontevedra nunha etapa de Ponteareas Baiona. Imaginádevos o helicóptero da Vuelta, o resultado que provoca con todas esas imaxes en moitos países. Tivemos un mundial de loita aquí en Pontevedra. O mundial de vela en Vilagarcía. 24 países estiveron aquí. E non é só 2 ou 3 días de competición, estiveron 3 semanas. Por lo tanto, poucos eventos deportivos ou poucos produtos nos van a permitir que veña tanta xente. O AF7 de Ribadumia, que está aquí o seu alcalde, que fai que veñan equipos de hasta Xapón. No interior da provincia, pois celebramos as Olimpiadas do Enduro. 33 países deportistas de 33 países que estiveron en Silleda, en Lalín, en definitiva, que son iniciativas polas que apostamos e que para o ano 2025 por llevamos a dar un impulso porque estamos no acertado, porque non é xa só que nos visitan, senón que logo son prescriptores nos seus destinos. Estamos convencidos que eles van falando maravillas, porque a experiencia que viven aquí, unha experiencia de 100% Rías Baixas, non provoca automáticamente outra cousa que non é outra cousa que falar do maravilloso que son as Rías Baixas. Digo Rías Baixas, digo os 61 concellos da provincia. Xa podes avanzar algo do que vai haber no 2025 ou é secreto por medo a que cho copien? É un tema do segredo, pero si vos anticipo que o 19 de decembro xa iremos sabendo algo. Xa será unha primeira nova que a nivel de provincia pois vai ser moi importante. Mira, falas que no plan que tedes na Diputación está pois toda a competición de alto nivel, pero tamén facedes máis cousas nese plan estratégico que tedes, non? Sí. Desde o deporte para os rapaces ata a búsqueda de talento, é así? Sí, a búsqueda de talento, e nós somos unha provincia olímpica por naturaleza. De todos os que estiveron nas últimas Olimpiadas dos deportistas galegos, máis da mitade son da provincia de Pontevedra, como tamén o apoio que se traduce a deportistas becados que van a ser
deportistas que van a estar en mundiais e en Xogos Olímpicos. De 300 que tiñamos pasábamos a 400. Isto é unha realidade, somos afortunados, somos unha provincia pequena en canto a extensión, pero que por todas as disciplinas deportivas pois temos excelentes deportistas. Por eso que nós elaboramos un plan extraordinario porque entendíamos que necesitaban os concellos dar un salto en canto a instalacións, ben sexa de instalacións novas ou modernizar e mellorar as existentes. En eso pois estamos a realizar. Bueno, isto a criterio así o manifestan todos as alcaldesas e alcaldes, un camiño, unha folla de ruta que collemos moi acertada. Bueno, poño o exemplo aquí de Vilagarcía, que en 2 anos só para eso pois van a recibir máis de €500.000. E ti xa estás satisfeito con todo o feito ou ainda falta moito? Todo feito, eso pois é imposible. Pero si estou satisfeito, o primeiro do meu equipo que teño aquí a vicepresidenta que en deportes lle demos o rango de vicepresidencia, algo moi importante, e logo, pois, en materia de turismo que temos, como xa se comentou aquí, unha persona que a nivel de Galicia é unha referencia como nada. Por lo tanto, satisfeito en canto equipo, porque é o mellor, satisfeito en canto todas esas propostas que nos están a realizar e que se ve que imos polo bo camiño, pero tamén ese proceso que facemos de escoitar para logo entender e atender, pois nos queda cousas que atender. E que lle pides aos reis e aos presupostos? Que falta por facer así importante? Os orzamentos de 25 pois, xa van alá. De entrada, pois se van a aprobar agora a finales de decembro para que entren en vigor o día 1 de xaneiro, algo que a estabilidade que hai na Diputación nos permite poder facer iso, en canto que non dependemos de ninguén para lograr un apoio. Tamén de cara ao ano 25, xa a partir do segundo antes de entrar no segundo trimestre, sempre hai modificacións orzamentarias que son as que nos permiten avanzar, sobre todo para atraer esos eventos deportivos. De feito, se collemos no ano 24, foron as modificacións orzamentarias que fixemos, pudemos dar cobertura para atraer, xa digo, esos importantes eventos. Os Reises, eu, xa digo, estou convencido. Ademais, cando estaba aí se me viña unha imaxen de fai ao mellor 20 anos na parte de turismo, que para nós o enoturismo, todo o que ten co viño, pois estamos traballando para consolidar un proxecto definido que tamén se incremente moito máis a xente que nos ven a visitar. E se miramos a vista fai 20 anos, pois aquí era unha comarca vitivinícola onde era producir, pero logo se foron dando pasos a modo de, en torno ao viño, outro valor engadido. E hoxe, pois, é unha realidade que o enoturismo, todo o que ten viño, é moito máis que producir viño, xa temos visitas a bodegas, xa temos, infinidade de cousas. E nós, no turismo deportivo, é o que aspiramos. Que, ao mellor, en 2-3 anos, que sexamos esa potencia, que sexamos eso que hoxe pode, pois, representou no seu día o viño e hoxe é unha realidade. Pois quen sabe de turismo é José Luis Vilanova, que preside a Asociación de Empresarios da Ría e que ten a súa propia experiencia moi longa xa, moi afianzada e, sobre todo, de un altísimo nivel. Estar na súa nova vila é unha das experiencias máis gratificantes que un pode ter e ten esa posibilidade de coñecer os viños galegos, de coñecer o gusto e o estilo de Galicia e de verse realmente integrado na paisaxe. Seguro que non estou exagerando. Bueno, gracias por a invitación, José Luis, eres conocedor do negocio e podes falar con propiedade. Están moi ben estos foros de debate porque axudan a crear unha opinión e a mellorar un pouco o colectivo do turismo. O turismo é unha actividade económica. Hai turismo enolóxico, hai turismo de congresos, hai turismo de praia, hai turismo religioso, que a mí me gusta decir, non peregrino, senón turismo religioso. É unha actividade económica. Como actividade económica ten que xerar valor no territorio, non tanto volumen. E aí eu creo que é onde temos que seguir avanzando.
A nosa experiencia, xa levamos 16 anos no mundo do turismo enolóxico, é moi gratificante. Desde fai uns anos, cada vez máis hai esa inquietude por visitar o territorio e vivir experiencias moito máis cercanas ao que é a localización. Non elaboramos unha referencia de viño dentro da de Rías Baixas, pero dúas outras que non, cun caíño e un espadeiro. Estou vendo que nos últimos anos o turismo quere vivir no territorio experiencias que non poda vivir en outros territorios. E a singularidade da comarca de Rías Baixas eu creo que é moi atractiva para elo. Hoxe falamos de turismo deportivo. Eu non teño tanta experiencia en elo, pero estaba a recordar agora que foi no 2001, máis ou menos, creo que a selección española preparábase na Toxa, creo que estaba de entrenador Camacho, o cual quere dicir que xa houve unha época determinada que viron como para a preparación da selección española pois a comarca como un sitio pois con unhas infraestructuras adecuadas para elo, non? Falaba antes, Nava, da Volta Ciclista como un evento importante, a salida tamén de vela mundial. Eu creo que hai que apostar por este tipo de iniciativas de grandes eventos turísticos sin realmente descartar outras iniciativas moito máis modestas, non? Entón, creo que, xa digo, temos que xenerar valor, mellorar a renta do territorio gracias ao turismo, e só hai que traballar nelo, non? Que pensas que buscan os turistas que ti coñeces tan ben na túa casa? Buscan excelencia, buscan creatividade, buscan innovación, buscan singularidade, buscan... Eu teño unha frase moi singular que autenticidade é o novo luxo, non? O que buscan son experiencias auténticas, nada impostado, algo que realmente te adentre na singularidade do territorio. Entón, sobre todo, autenticidade. Hai unha experiencia clarísima da autenticidade que é pasar pois unha fin de semana ou se pode máis contigo, porque non é só ter o almorzo na cociña, que é unha maravilla, senón, por exemplo, pois esas ceas que ele organiza, é dicir, é un turismo que supera moito o cliché industrial, é un turismo moito máis artesán. Sí, é personalizado. Eu creo que ese tipo de iniciativas acercan moito máis o turismo, o turista ás experiencias locais, non? Comentaba tamén un amigo que falta infraestructuras hoteleras en Vilagarcía. Bueno, eu creo que hai que velo como comarca, non? Eu non creo que temos un volumen de oferta turística, creo que importante. Eu creo que hasta, según algúns periodistas, algúns xornalistas, hasta sobredimensionada, non? Entón, non creo que fagan falta prazas, sino o que temos é que articular. Quizá nos fagan falta infraestructuras, conectividade. Facíame un turista que lle chamaba a atención do Camiño de Santiago a diferentes variantes que non houvese unha wifi no camiño, non? Cada vez estou vendo máis viaxeiros, como me gusta chamarlle, que disfrutan en solitario, non? As variantes do camiño, os diferentes camiños. E chamaba a atención que poida haber unha infraestructura pública de aloxamento pero que non haixa unha wifi no camiño, non? Bueno, pois esas cousas creo que hai que ir avanzando en ese tipo de infraestructuras. Wifi, despois tamén, agora de chegar aquí, hai bastantes dificultades. Faltan infraestructuras de ferrocarril, xa non só falo de número de plazas, frecuencias, faltan infraestructuras aeroportuarias non faltan, senón conexións a diferentes localizacións europeas, directas. O sea, hai unha serie de problemas que sí que me fan chegar, que sí que habría que estar traballando en esa línea, non? Despois no territorio, por suposto que hai excelencia por parte da oferta,
e creo que se está facendo cada día mellor. Eu cada día que pasa, nos fai 16 anos que comenzamos con este proxecto, que aúna, bueno, pues, o loxamento co enoturismo, tamén o diseño que está vinculado un pouco ao noso negocio, e vexo que nos últimos tempos sí que se están dando proxectos moito máis atractivos e moito máis excelentes, e creo que vamos polo bo camiño, pero digo que hai algunhas cuestións que teríamos que mellorar. O preciosismo, cando se fan esas senderismos polo rural, sí que achaca un pouco que temos que mellorar ambientalmente, na excelencia medioambiental, a hora de dar unha imaxe moito máis excelente. Non? Sobre as infraestructuras, que pode dicir o presidente da Deputación? En canto ás infraestructuras turísticas. Bueno, pois aquí, sin lugar a dúbida, resulta chamativo, desde o momento, pensemos, por un claro exemplo, non? Madrid, te pos en 2 horas e cuarto Ourense, e logo para chegar ao Salnés, que estamos no Salnés, necesitas casi máis de 2 horas. Temos un problema, ou que en di eso, pois que viaxas a calquera dos aeroportos da provincia, ben a Vigo ou a Santiago, esa chegada a comarca do Salnés ou outros puntos da provincia de Pontevedra, das Rías Baixas, pois hai un déficit importante. Ou tamén agora non cabe a menor dúbida que o AVE Vigo o Porto Lisboa, os portugueses, pois é un punto de entrada moi importante de turistas. De feito, é o Camiño de Santiago, principalmente no camiño portugués, a variante pola costa, o que nos está traendo moitos máis viaxeiros estranxeiros a nosa provincia, que decir de infraestructuras que vertebran o territorio non só para consumo interno, sino para todos esos viaxeiros que nos visitan. Por lo tanto, aquí hai un déficit importante donde a nivel de goberno competente, neste caso, o goberno central, se ten que poñer as pilas, e xa non estou referíndome ao mantemento, algo básico, ao mantemento da rede viaria ou retrasos continuos no tren de alta velocidade ou demais. E como traballa a Deputación co sector, coa hostalería? Antes se dicía na anterior mesa redonda que ás veces se enteraban dos acontecementos pola prensa. Pois moi ben, é o que hai que facer, enterarse pola prensa. Pero non sei se teñen unha relación máis próxima. Ben, nós, por exemplo, no dos acontecementos, nese proceso que estamos continuamente de mellora en turismo, realizamos unha estrategia que proporcionou datos curiosos. Datos curiosos como que todos aqueles que tiveron unha participación no momento en que se lle preguntaban de cara ao futuro, pois un 31%, un de cada 3, manifestaba claramente que era unha aposta o que había que facer polo turismo deportivo. Por encima de sol e praia, que foi un 27%. Un dato curioso. Como tamén, é curioso que xa estamos vendo que se chegan a provincia de Pontevedra grupos que veñen nese paquete de turismo deportivo, que en España son 4 millóns de españois os que se achegan. E logo tamén como novidade, cando se fala de hosteleiro, estamos creando unha plataforma web, un espazo digital único, donde ali todos teñamos pois as entidades deportivas que hai na provincia, a localización, os eventos que realizan para aglutinar. Isto en canto ao binomio. Logo, pois, acción, multitude de accións que estamos definindo e traballando en base a ese documento que foi a estrategia, que xa se viu, os datos están aí, somos destino líder en Galicia, estamos de moda, porque tamén é claro que, mira, nos non fai falta ir a Toscana. Temos a Toscana aquí nos viñedos do Salnés, pero non fai falta ir aos castelos de Escocia. Temos Sobroso, temos Soutomaior, non fai falta ir a Hawái, temos Arcíes, temos Asons, é dicir, que temos un auténtico paraíso. Un mini mundo aquí. Eu lembro que algunha vez, hai moitos anos, cando tiña os fillos pequenos, pasaba parte do mes de agosto no Algarve,
E a min ali no Algarve, algunha persoa me decía, pero para que ves tan abaixo por estas estradas tan complicadas tendo as Rías Baixas? Ou seja, que as Rías Baixas xa daquela tiñan zona, hoxe moito máis, non? Pero é unha zona que, ademais, como que nós, os de aquí, non fai moito que nos dimos conta de que non había que ese paraíso que tiñamos aquí, non tiñamos a necesidade de ir buscar pois, a moitos kilómetros. Pero está moi ben esa idea dese mini mundo que dicía eu antes, non? Que está todo. Temos montañas se queremos, temos desde logo as rías, a Ría de Arousa, que é unha maravilla para todo, para vela, para disfrutala, para paseala. Ti, ademais, eres moi deportista. Sí, eu trato de facer deporte todo encanto, as limitacións do tempo mo permiten. Pero que deporte faz? Correr por aí Bueno, a mí me gusta moito a bici, pero peso necesitas como mínimo 3 horas. Non as teño, é algo, bueno, bastante a correrlo logo, o tempo tamén. Pero este paisaxe é un rompepernas para a bici, ou non? Sí, máis de onde son eu. Te imagínate, os de Pontareas ainda é bastante llano. Ao mellor por eso foron campeóns por eso. de la Vuelta. Pero eu que son de Rodeiro, imaginade, pues eso é así, estamos para escaladores, seríamos uns escaladores excelentes. Falabas ti antes, cando comentabas así o tipo de turismo, de un turismo que eu non tiña así referencia, que son as persoas que veñen soas. Sí, cada vez por o camiño de Santiago, non? A veces en parexa, pero tamén en grupo, pero moitas persoas solas, sobre todo centroeuropeas, tamén moita parte de Sudamérica, descubrindo as diferentes variantes, as dúas variantes, a variante de Padre Sarmiento e a variante de espiritual que pasan por a nosa comarca, o camiño portugués que está tamén moi cerca do noso establecimiento, e cada vez máis vexo o turismo de single, o sea, individual, o sea, moitas persoas que fan eses traxectos, bueno, e queren quedarse en establecimientos que queden un poquinho arropados, que lle podan transmitir un pouco pues, os valores, as excelencias do lugar, e non só quedan un solo día, sino a veces fan diferentes trayectos e quedan pernoctan 2-3 días en ese mismo aloxamento, non? Duns anos a esta parte sí que estou vendo moito turismo individual, sobre todo vinculado ao Camiño de Santiago. Ese é o principal motivo da viaxe, andar, digamos. Andar, coñecer as... Sí, bueno, tamén hai iniciativas, nós estamos aí como os viños do Camiño, a gastronomía local, o turismo religioso, son persoas como calquera de nós que fan un tramo, unha variante, non tanto vinculado ao mismo a religión, sino, bueno, é unha forma de facer turismo hoxe en día, non? Entonces, aparte de que deporte realmente, pois tamén descubren esas parroquias, esas aldeas, ese románico, ese paisaxe que hai no territorio, descubren a gastronomía, descubren os seus viños, descubren as súas singularidades. Bueno, pois entonces hai moita xente que ao mellor non pode facelo con alguén ou está, hoxe día, pois, a xente colle e faino ela sola, e, bueno, o que vai a sitios en donde non quere ir a establecimientos hoteleros en donde haya un servicio un pouco máis estandarizado, sino quere ser arropado por outros tipos de establecimientos que saben que esa persona vai non recibir como se estuveras na casa, non? Entón, bueno, eu que estou vendo desde fai un tempo esta parte, non? É un turismo de experiencias. É un turismo máis experiencial, sí. Se hai alguén, antes falabas na mesa redonda anterior sobre a desestacionalización do turismo. E se hai alguén que poida saber o termómetro da desestacionalización, seguramente es ti. Cada vez está ampliándose máis a etapa. O que pasa é que vai vinculado tamén ao que decía antes, ás infraestructuras. Si nós agora no mes de novembro un porcentaxe moi alto de voos internacionales deixan de salir, pois ao final eso afecta moito. Entón, temos que intentar que as frecuencias que hai xa en Vigo, en Santiago, na Coruña, estén habilitadas todo o ano.
non vale de nada o esforzo de terminar a tempada de verán ou, bueno, ainda que se estenda un poquinho, en novembre xa non hai conexións, non hai conectividade internacional. Eso perxudica moitísimo. Habría turismo todo o ano, se hai comunicacións todo o ano, en frecuencias adecuadas, despois no inverno, polo menos, que teñas un voo que te acerque aquí un fin de semana e que te podas ir un domingo ou un luns, un horario adecuado. Iso é o que temos que intentar conseguir para desestacionalizar a nivel internacional. Iso, non sei se o Comité de Rutas está a traballar en esa línea, non sei se Cesario, sabes algo sobre o tema, pero sí que había que intentar coordinar para que ese comité pudera ter, xa non digo máis, pero al menos unha dúcia de conexións, ou unha decena de conexións internacionais permanentes todo o ano. E como se ve a desestacionalización desde a Deputación? Que se pode facer? Bueno, pois, sin lugar a dúbida, é algo un obxectivo claro que nos fixamos a efectos de que sexamos un destino os 365 días do ano. Mesmo se están dando circunstancias, porque me pasou o venres pasado en Baiona, un establecemento hoteleiro, no que fun ali a un acto. Claro, eu de velo anos anteriores estaba pechado. Dixo, atopo, chego, está aberto. Oye, e isto de estar aberto, que cousa máis rara. E é motivado, pois, basicamente polo camiño portugués, pero comentaba que era unha tónica xeral xa pola zona que os hotéis que cerraban a mellor os 4 meses do ano, que estaban abrindo agora pois os 365 días. Bueno, e iso hai no que complementar con a oferta. Falo do camiño, pero nós na Diputación estamos lanzando proxectos para buscar eso. Un deles, o de Praias Infinitas. É un proxecto que logramos fondos europeos para levar a cabo, que estamos xunto con Málaga, Tenerife, Santander, outras provincias, para que sexan unha realidade, para que esas praias, pois na parte, por exemplo, que nos toca a provincia de Pontevedra, na Turismo Rías Baixas, estamos para deseñar o que é unhos sendeiros nunha beleza natural única, como son todo o que é a franxa atlántica, e logo pois tamén pensado un turismo para as mascotas nas praias, e son pois proxectos que vamos a ir dando forma e, lóxicamente, a seguir lanzando e tratando de executar máis. Había experiencias, antes falábase de Sanxenxo, de tratar de non só concentrar tantísima xente no mes de xullo e agosto, senón de estiralo por todo o ano. Ese tamén supoño que é un horizonte que ten a Deputación para todas as rías e para todo... Para todas as rías e para todo o conxunto da provincia. E aí é tamén onde entran os eventos deportivos, porque no que comentaba antes do que testamos este ano, é dicir, a selección española femenina veu a xogar en decembro, fora do que é a tempada dos meses fortes. Seleccións masculina e femenina de balonmán tamén en febreiro, fora do que é o ano. E logo, pois, que estes eventos non só se centran nas grandes capitales, senón que os levamos a todo o territorio. E, de feito, nos atopamos a selección de balonmán masculina foi a Lalín, xogándose a presencia no Mundial. A femenina foise a Porriño. O que decía das Olimpiadas de Enduro, a Silleda. E así, pois tamén é unha maneira que entendemos que estamos a poñer ferramentas para afrontar o reto demográfico. Eu empecé, cando empezamos esta conversa, empecé falando de sectores estratégicos. Eu querería oír das vosas bocas que realmente o turismo é un sector estratégico de Galicia, en concreto das Rías Baixas e de toda a provincia de Pontevedra, porque este verán, por exemplo, foi moi difícil combater todo o que nos chegaba ao noso medio de comunicación en contra do turismo. Eso que agora se chama a turismofobia, non? Mellor por algún caso anecdótico de un sitio onde non se pode aparcar, pois parecía que nos sobran os turismos. E eu estou esperando oírvos para convencernos a todos de que o turismo é esencial para o futuro, para o presente e para o futuro de Galicia. Non é así? 1,7 millóns de visitantes. 3.000 millóns
de ingresos. Oye, que máis necesitamos? Saber que máis datos necesitamos para que o turismo é imprescindible na provincia de Pontevedra. O definía perfectamente o presidente do clúster cesárea que dependen moitísimas familias. Mais alá de momentos puntuales que haxa de aglomeracións ou que poda determinar molestias aos que vivimos en zonas que atraen moito turismo. Non está todavía, inda que dende Irún hasta Lisboa, quizá a nosa localización sexa das que máis volumen de turismo, o sea, Rías Baixas do noroeste de España, pero non estamos todavía en ese nivel. Puntualmente, como di o presidente Luís, en épocas estivales, ou mellor en agosto, en zonas moi concretas, pode haber algún problema de saturación, pero xa digo, si apostamos por a desestacionalización, creo que hai moito campo e moito crecemento todavía na nosa demarcación en Rías Baixas. Non? Ainda sendo un punto de turismo importante estival. Con respecto ao que decías antes de ampliar a estacionalidade, sí que vexo moitos turistas estranxeiros que gracias ao Porto, que veñen hasta o Porto e suben, ao mellor fan o Douro, tamén a nivel enolóxico, despois fan a ruta de Rías Baixas ou fan variantes do camiño. Non? Moito estranxeiro, estás a ampliar tamén a época de turismo durante todo o ano gracias a esa conectividade que temos con o Porto. Sobre todo, a parte do camiño quizá da costa, o camiño portugués, beneficianos en certa medida esa conectividade permanente todo o ano que ten o Porto. Ben, pois como empezamos a arribar de todo e seguimos subindo, agora imos chegar ao cumio e como non vai ser todo tan bonito polas vosas partes, eu quería meter un pouco de conflito entre os dous, que cada un me dixera do outro o que espera o sector turístico que ti representas da Deputación e que espera a Deputación do sector turístico. Bueno, eu sempre creo que o que temos é que por parte das administracións mellorar un pouco as infraestructuras que competen. Eu sei que Luís ten as competencias que ten, pero o que pode facer con respecto ás súas competencias é mellorar esas infraestructuras que tanto demandan os viaxeiros. Non? Pois hai unha serie de infraestructuras pertenecentes á Diputación e eu creo que o sector privado que demanda é iso, a mellora de infraestructuras. Non quero repetir, pero quizá, ao mellor, pois, en esas variantes, vas a calquer localización mundial, pois, acabo de estar ahora en Montevideo, pois, na Rambla de Montevideo, hai wifi conectada, gratuita, para todo o mundo. Hoxe hai moita interrelación turística, mesmo en Buenos Aires. Estamos a falar que son países que bueno, pues, non son países do primer mundo, se podo decir, ¿no? Como pode ser España. Creo que en ese sentido podríamos mellorar algún tipo de infraestructuras que non depende, ao mellor algunhas non dependen da Diputación, pero todo o que poda mellorar, todo o que poda depender da Diputación, poñer as bases para que o sector poida mellorar a súa oferta. Non? Eu creo que o que demandaría do parte do sector turismo a Diputación de Pontevedra. Ben, por a nosa parte, antes de entrar nesta parte conflictiva, eu miraba aí para Sergio, miraba aí para Sergio, que Sergio, ora seguramente que o comentábamos ao principio, irá á súa casa por proximidade, de vez en cando hai que ir para que levase unha boa nova ali para Catoira. Que falaba antes, poñía de exemplo pois o clube As Torres, como aquí hai en Vilaxoán, en Vilagarcía, o clube Muiño, pois precisamente por unha boa nova, Sergio, para que lle traslades. Todas as semanas levamos a Xunta de Goberno cuestións que teñen que ver co deporte. Esta, precisamente, o xoves levamos a aprobación para todo o que ten que ver con deporte náutico, as axudas para deporte náutico, que son €500.000 e para o Muiño irán pouco máis de 13.000 euros, así que, perdón, para as Torres irán pouco máis de 13.000 euros. E na parte de turismo, mira, a nosa parte de turismo o que pedimos e desexamos é que sigan sendo esos aliados que sempre fostes
e que estades sendo e que seredes para lograr eses obxectivos. E no que respecta ao foro de agora, pois que sigades sendo, insisto, con quen ir da man para tratar de ser unha potencia en turismo deportivo. Ben, pois moitas grazas. Eu quería facer só Sí. última, xa que vamos a ter unha boa nova quizá en breve con respecto a Federación Española de Fútbol, o mellor é posible algunha das infraestructuras que tendes pois adecuala para que volvamos a esa idea primeira en donde a selección española pois preparábase, concentrábase na comarca. Entonces, bueno, queda aí como unha iniciativa que podes darlle unha volta, a ver que pasa. Bueno, no tema de fútbol, aquí na provincia pois hai un estadio por excelencia que é o de Balaídos, que efectivamente en Gol, onde hai un investimento de 26 millóns de euros e a Diputación pois aporta 13 millóns de euros e, sin lugar a dúbida, que podía ser un marco excepcional para acoller adestramento. Pero aquí tamén, na comarca do Salnés, Eu digo na comarca do Salnés, na comarca do Salnés tamén hai excelentes campos e algúns que xa pois, celebrouse partidos de carácter nacional, en cantorías infantís, juvenís, e ademais que somos afortunados nese sentido, pero xa digo, a mellora de infraestructuras deportivas é algo que temos que seguir promovendo. Vamos a promover. Pois como les decía, moitas grazas. Xa tamén é traballo vir a este acto en concreto como xornalista buscando unha primicia e non levar ningunha. Non me vai dar ningunha primicia sobre o que vai pasar no ano 2025 na provincia de Pontevedra. Bueno, eu, cando estaba facendo todas as análises, os fillos que facía, La Voz sempre nos lo contou e se nos anticipou. É un medio que se falaba da historia do viño dos últimos 20 anos, pois La Voz sempre nos lo veo contando. Na Voz, sempre, en materia deportiva, fai un trato exquisito e na parte de turismo, por lo tanto, eu tamén públicamente vos lo quero agradecer. Eu estou convencido que será La Voz e non eu a que vos contará todas as boas noticias que poda haber, ao mellor en algunhas, ainda incluso antes de sabelo eu, en materia de turismo e deporte. Pois estean atentos a La Voz, que nos estaremos atentos ao sector turístico e, desde logo, a todo o que faga a Deputación. Moitas grazas. Moitas gracias. Gracias.